As pescaderías superan o temporal da pasada fin de semana sen carestía de peixe. A abundancia de lonxas con xénero disponible permitiu ter boa oferta durante toda a semana, notándose, iso sí, unha leve suba no seu prezo. O peixe consegue chegar ás pescaderías con normalidade, malia o paso do temporal a pasada fin de semana. A gran cantidade de lonxas onde se oferta o produto fixo posible que moitos establecementos dispoñeran de cantidade suficiente durante a semana, tendo moitos deles que aumentar iso sí o seu prezo. Ribeira, Fisterra ou mesmo Vigo son algúns dos lugares onde os comerciantes do Barbanza van mercar grandes cantidades para vender na comarca. O valor de venda non variou en exceso pola chegada do entroido, un tempo onde baixa o consumo de peixe. En Fisterra, Laxe, Malpica, Ribeira, todas esas lonjas houve pescado, non tanta cantidad, pero houve pescado algo de todo, un pouquiño de todo. Menos como é Carnavales tampouco non está elevado, pero tampouco non baixou moito, porque ao non haber tanta cantidad como outros días, se houbera moita cantidad ao ser Carnavales, baixaría moitísimo o pescado. Todo, por menos 2, 3 euros, 4 euros, algún iba a baixar en kilo. Véndese máis en Semana Santa. Carnavales afétanos un pouco porque a xente fai o caldo, vai frío, e entón se afétanos un pouquiño. E non se vende tanta cantidad de pescado, pero variado hai, como vedes, hai de todo variado, casi de todo. Os comerciantes poñen agora a vista na Semana Santa, unha época na que repunta a venda de todo tipo de peixe. Polo momento segue sendo caro, segundo din os propios vendedores, que seguen aumentando o seu valor polos prezos de venda que lles impoñen. O que máis se vende? Véndese de todo algo, o caso que está caro o pescado, estar caro non se vende moita cantidad, porque a xente parece todo caro, pero todo está caro, a fruta, a carne, todo está caro. Isto aumentou todo, porque nos aumentaron os nosos precios e aumentou todo. Aumentan os impuestos que temos que pagar e aumenta todo. Que vai a incrementar o precio do pescado, vai a incrementar máis porque vai haber menos cantidad, porque todo mundo quer levar. Semana Santa, cando supuestamente se podía vender un pouco máis. Hai que preparar un pouco a carteira para... Bueno, se non vai mal tempo, se vai mal tempo ainda por riba, xa non vai haber nada, porque todo mundo temos unhas encargas, porque hai xente que jarda iso, outra xente non jarda, pero é o noso día como en Carnavales, venden en Carnavales, é o noso en Navidad, é o día que podemos vender algo máis porque é Semana Santa, e a xente quer facer pescado.